6:25 da tarde, prendemos as luces das cociñas da Televisión de Galicia. Xa saben, cociña en directo aquí no Voltas co Prato, as receitas e cousa vosa da xente que estades na casa, pero os cociñeiros, e hoxe ben Merchi, os cociñeiros xa os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio e Merchi, un aplauso para eles. Que tal? Moi ben. Non teredes algún meijallo vos los dous, non? Eu espero que non. Porque xa vedes como está o asunto aí do outro lado do plató, eh? A mí díxeme que sí. Cuidado, cuidado. Bueno, que tal, como estás? Ben. Sí? Sí, home, sí. Esto, ahora estou na miña salsa. Estás na tua salsa. O perder, claro. E ti? Ben, ben. Merchi? Ben todo? Eu estou ben, sí. Creo que hoxe imos ir por algo así un pouquiño doce. Imos ver que é o que nos trae Isaac de Vigo. A miña proposta de hoxe é a receita de torta de mazá. Leva 6 ingredientes: a levadura, o leite, ovos, sucre, fariña e 2 mazás que as pelamos e as cortamos en forma de dado. Todo isto metemos no vaso batidor ata conseguir unha mezcla homoxénea. Logo vertemos nun molde que o cubrimos con manteca e os polveramos con fariña. E despois cortamos outras 2 mazás en forma de láminas para cubrir toda a superficie. E nada, xa está listo para fornear. Moita sorte aos 2 raparijos concursantes. Unha aperta. Mirad que xente boa, Fixádevos que xente boa. Ai, mazás. A ver, mazás. Non hai nada máis galego que ter unha maceira. Sí. A ver, que imos facer con estas mazás? Contádeme. Home, unha torta de mazá. Ti vas facer unha torta de mazá? Que menos, con tanta mazá rica, tantas variedades, tantas castes, eu vou a facer unha torta de mazá. Como sempre. Con moita mazá. Como sempre, que innovadora ves. Voulle botar un montón de aromáticos, a verás, vai ser moi diferente. Ah, vale, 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 vale. Vale, sí, pareceme sí, sí. Ben. E ti vas facer, Xulio? Eu vou rellenar unhas mazás. O sea, vale rechear, vale. Sí. Con que? Con raxo. ¿Qué? ¿Cómo? ¿Con qué? Con raxo. ¿Con raxo de qué? Biscoito de mazá máis rico. ¿Cómo raxo de porco? Con raxo de porco. ¿Cantos raxos coñeces ti? Pero... Os do pulpo. Ahí está. Pero este de porco. Pero vamos a ver, a ver. Perdonade na casa, ó, que este rapaz non está ben. Perdón, de verdad, polo que vai facer, vale? Pero vai coller unha mazá e vai encher de raxo. O sea, é como un cochinillo que amazá na boca, pero ao revés. Vale, pero atende, entón non é un postre, teu, non é unha sobremesa. Aquí falamos de mazá, ninguén falou de sobremesas. Non sei, Isaac, hai algo diso dun biscoito, non sei. Non hai nada máis que decir, ti mandas, veña, ti pa o teu, vale. Ela pa o seu. A ver, veña, como empezamos ca túa torta normal, de persoa normal, no. Do morrazo? A ver, como empezamos? Leva moitísima mazá. Estos son bueno. Como 8 mazás, e ademais de variedades diferentes. Algúnas acedas, ajá. Outras máis doces, e todas mesturadas, cortadas así, como se si fora para facer unha tortilla de patacas. Está boa. Proba. Imos poñerlle moitos aromáticos. Noz moscada. Sabes que me gusta da mazá? Cando lle metes o primeiro bocado, pásame con moita froita. Espertache todas as pupilas gustativas, sabes? De repente, así, rrr, sí. Darache un calafrío. Ácido, sobre todo cando sí, é un... cando é algo ácido, sí. Entón, botámoslle moitos aromáticos, sí. Non? Noz moscada, xenxibre, canela, e tamén imos botarlle reladura de limón. Xenxibre, canela, reladura de limón, e por aquí tens máis material para despois, sí, non? Sí, eso é un poquinho de fariña de millo refinada, o sea, maicena, un poquinho de azúcar e manteiga. E un par de culleradas de manteiga. Vale, moi ben. Pois dalle aí. Moi ben. Aromatiza. Aromatizando, é, pois. É potente, é cheira rico. Guá, é que a noz moscada é unha pasada, eh? Guá, cheira moitísimo. Dios. Por que non está Isaac, se non se lle preguntar? Gusta a noz moscada? A min sí. Pois vamos a botar. Sí, botalle noz moscada. Un cachiño vas a probar, non? Afójame noz moscada aí. Ahora, xenxibre. Vale, o xenxibre xa é bo para a gorxa. Esta, xa verás. Nos que traballamos na tele temos que falar moito, bo pa a gorxa. E comes. Dalle un punto picante, ajá. Que combinado co doce, é unha mestura así diferente, pero está, xa verás, quedalle moi ben o xenxibre. E canela, mazá e canela xa sabes que sempre vai ben. Estou bastante confiante na túa receita, eh? Confiante. Eu veño a gañar, non? Sí, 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 ves a tope hoxe, eh? Xa. Ves a tope. O último día que viñaxe gañaxe, o perdiches. Non me Ya no entendemos. Creer, no me lembro. Bueno, pues hay que levar a conta, Merche. Aquí. Falta un poquillo de reladura de limón. Vale. ¿Quieres que te ayude? No, vaya así, no. Mira. Limón bo, da casa, ven lavadiño, ¿vale? Si tes limón na casa, tes un limonero, bo, eso xa... Eso, os aromas que dá un limón da casa non é comparable con un que mercas, para nada. Si tes limoeiro e maceira, que faz? Explotas de gusto. No.
Pode ser un montón como... de doces ricos. Sabes mira. Que eu, nós temos un amaceiro. Mira que gordazo. Sabes por qué? Por que tan Porque gordo? Está recén collido da árbore. Despois, ah. o limón vaise facendo máis grande e a monda blanca vai desaparecendo co tempo. Se o deixas unha semana na casa, esta monda é moito máis pequeniña. Pero este é da casa. Entón. Claro, este re... non sei se é da casa. Está moi limpo sí, sí para ser da casa. Está me dicindo a directora, sí que, sí que, sí que, sí que, sí que. Vale. Pois pues está sí que... recén collido. Hai que deixalo na cesta unha semaniña para que teña máis zume e menos casca blanca. Collido desta mañá. Ves, mira. Ves, casa chile. Se encontrou xa ela. Ten carto, se directo de que ten moi. Oh. Sí, sí, sí. Bueno, a xente da casa, podedes chamar. Tedes limoeiro, tedes maceira, gustavos amazá, gustavos facer doces ou comida como fai aquí Xulio con mazás, chamade, contadeo, tedes aí o número do programa e xa sabedes que imos repartir cartiños, é 50 euros dunha vez e 50 doutra para que poidades pois mercar máis que esta cesta de compra moi cara. Así que, Merchi, que chamen, non? Que chamen, chamade, chamade. Son 50 chamade. Obriños que sempre veñen Son ben. Son 50 euros, que veñen moi ben, aí está. E saltou moi limo nos ollos, perfecto, maravilloso para seguir co programa. Genial. Perdón. Imos a botar na tarteira. Vale. Que se faga un pouquiño. Mira, mesturamos así os aromáticos. Vale. E non che será mellor mesturalos na pota xa? Para non quería que... Ves? Dame caso a mí. Así. Es. Queres que xa vai aprendendo? Bueno, veña, vai. A canto? A cinco, máis ou menos. A cinco. Sí. Non queremos que... Vale. O único que queremos é que se desfaga un pouquiño. Temblaches un pouquiño cando cho dixen, eh? Como... Ai. No, non, estaba pensando a ver, sabes, pero... Vale. 120 de azucre. 120 de azucre. Maicena. 30 gramos de maicena. Vale. Fariña de millo refinada. Se fora fariña, un pouquiño máis, 50 en vez de 30. Ah, vale. Se é fariña desa... Menos, porque espesa máis. Vale. Como é fariña de millo, 30 gramos. Isto vale. que vai a facer é que despois... Todos os xugos da mazá, pois compacten e pois esa fácil de cortar, porque vai a ser unha torta ben alta. Vale, entón, entendo que o que estás facendo agora é o recheo que vai ir ao forno co resto da torta. Sí. Vale. Dúas noces de mazá, así como dúas culleradas. De mazá, dixetes? Ai, de manteiga. Dixetes de mazá? De manteiga. Dúas culleres de manteiga. E agora, soñas cas mazás, eh? Soño coas mazás, sí, sí. que mira cantas mazás e que bonitas. Cantas mazás temos, eh? É un pouquiño de auga. É de cantos tipos. É un pouco de auga. Auga, isto é auga. Vale. Que se coza un pouquiño e, mentras vou a recoller, é facer a base da torta. Pois, mentras ti faz a base da torta, eu vou falar con Xulio de Silleda. Vale. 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 Vou cara ao interior de Galicia. Xulio, que? Que tal? Cañotas? Señores, raxo. Raxo pas mazás. Cortado en tiriñas. Raxo pas mazás. Delgadiñas, para que se nos pase rápido. De verdad. Que non queremos que se nos faga demasiado, para que non quede seco. Despois piquei un poquinho de allo porro, un poquinho de pemento verde e unha poquinha cebola tamén, todo en xuliana. Vale. Vale. E que vas facer con eso? Mesturalo todo? Imoslo mesturar todo. Imos saltear isto así ben salteadiño. Eso que están vendo vai no meter nas mazás. Eso é. E mira, temos o raxo, sal, pimenta, allo e... Sí. E aceite de oliva. Salpimentado de toda a vida, o raxo. E botámosle un par de culleres de mostaza. Eso é mostaza? Eso é mostaza. Que color máis bonito ten, pois é mostaza. Sí, mostaza e... Manteiga. Claro, generoso coa manteiga, non vai a ser. Home, non vai a ser. Ten que haber fartura, cañotas. Mima, mima. A ver... E vámoslo desfacer todo e vámoslo reservar para pochar aquí a verdura. Mira, vou te dicir unha cousa, de verdade, de corazón cho digo. Dime. A idea é boa. Xa pode estar bo. Pero? No, a idea é boa, digo xo de corazón, o sea, xa pode estar bo porque a idea é moi boa. Claro, vai estar bo, hombre, xa verás. O aspecto é maravilloso. Vas facer como eso que fastide. Eso, eso. Vale. Oi, como recende. A que recende ben. Sí, sí. Moi ben. Xa que se faga un poquinho máis aí, hasta que derreta a manteiga. Vale, mira, xa o único que me queda é traerche a Isaac e que xa el diga que lle parece isto. É que me pete, non? É que che pete, sí. Por favor, que pase, Isaac, de vivo, un aplauso para él. Donde está Isaac? Isaac, vente. Cando el queira, sin prisa, Isaac, sin prisa. Quen anda aí? Ti coa calma, sin prisa, eh? Home, a maravilla da Arzúa, como estamos? Como estás? Como vai a cousa? Estás ben, ou? Ben. Mira, eu non te quero condicionar. Sí. Pero aquí Xulio dixo que iba a coller unha armazás en cheles de raxo. Bueno, é boa idea tamén. Ela que di? Ela vai facer unha torta. Vale. Así que... Vemos a ver que pasa. Cada era un pouco. Podrías facer un primeiro plato as mazás, recheas de raxo, e de sobremesa
a torta de merche. Esa temos a menudo día. Xa está todo ao menú feito. Vamos ver o de merche, veña, vente por aquí. A ver que tal. Imos facer agora a base da torta, que vai a ser unha masa quebrada. Unhas avelás moídas. Non pasa nada que quedan así gordiñas, isto vai a ir para a masa. Vale. Ben, imaxe que entura fai no plató. Verdad, fai calor no plató, eh? Home, estamos cociñando, que esperabas? Que fose isto... A ver, aquí... Duas avelás moídas. Sí, uns 50 gramos. Vale. Duas non, dixete duas. Dixen duas, cando dixete? Ai, 4 ou 5. Non, deben ser máis. Pensei que lle botaras algo máis, 4 ou 5. 50 gramos. 50 gramos de avelás. 200 de fariña. Vale. 100 gramos de azúcar moído. Esta cara base... yo azúcar. Así, un montón. Sempre. E manteiga. Vale. Cortamos en anacos. E agora imos traballala coas mans. Vale, unha man... Vaste enchoupar ben, eh? Que máis dá. Non te cortes, eh, Merche? Vale. Así, ui. E chamachesche masa quebrada. Sí. Por qué? É moi fácil, cando se traballa despois, rompe moi fácil. É como se traballaras con plastilina. Ah, o sea, que hai que ter tino. O traballar con ela. No, ao revés. Te rompese. Das un pouco... Son como parches. Ah, vale. Eso arreglas. Te unes ao momento, como plástico. Ti non traballaste coa plástica. Coa plástica, encantábame a plástica. Claro, pois isto é parecido. Sí, sí. Pois isto é algo parecido. Sí, sí. Ten pinta de ter boa man a rapaza, eh? Sí, verdad. De darlle ben. Sí. Ah, mira, sabes... Podes axudarme. A que? Un chisquiño de sal. Bótalle un chisquiño de sal aquí, a miña base. Queres que lle bote así? A ver. Así. A ver. Así, moi ben. Un pouco máis ou non? Un pouquichinho máis. Un pouquichinho máis? Sí. Ui, como che quede mal salgado pola miña culpa. Máis? Na, así perfecto. Moitas gracias. Bueno, a ver que lle parece a Carmen de Mesía como está a túa masa. Hola, Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, Fran, boa tarde. A ver, contame, que che parecen as mazás? Eres de mazá, ti ou non? Sí, eu son da mazás. Claro, é como as faz. Pois aprendo, estou aprendendo, tratando de aprender de Merche e tamén de Xulio, claro. Pero ti terás algunha receita propia que che guste? Ai, sí. Claro. Tenho receita, sí, sí. Digo eu, como as faz ti as mazás? Cómelas así ou faz torta tamén? Sí, como as e fago tortas. Ah, bueno, tamén. Vale. E ti quen crees que vai gañar hoxe? Iso é bastante difícil, eu non son vidente. Bueno, home, pero así de primeiras, vendo o que viches no programa, saberás decir, pois esta ou esta. É que claro, sabes o que pasa? Que? Unha é doce e outra é salgada, entonces é bastante difícil. Claro. Eu non sei, vou ter que botar a sorte, saber, para decidir. Espera, Carmen. Tenho que as dúas, dime. Espera, Carmen. Isaac, ti tens así alguna favorita xa de inicio? Do que viche así de inicio? Non sei, por aquí huele moi ben, eh? Sorprendeu-te, non? Así de... Sí, o arrecendo que ven pola dereita. Claro, Carmen, é que ti na casa non podes cheirar. Aí está. Claro. Estou en desventaxa. Xa, estás en desventaxa, non pasa nada. Non pasa nada, Carmen. Ti ves aquí ao programa cando queiras e xa cheiras. Ah, claro. Vale. Sí. Mira, que che digo, porque non podo decir aos dous que me gusta dos dous. No, xa o sei. Ti, se fose por ti, se fora por comer, comía os dous tamén, non? Hombre, quen me dera estar hoxe aí? Bueno, pero ves outro día, non te preocupes. Ves outro día. Sí, outro día, cando queirades. Veña, un bico grande. Un bico enorme. Chao. Igualmente, adiós. Chao. Adiós. Que maja, Carmen. Carmen é unha craco. Carmen é unha figura. Vamos a ver aquí que fai o noso querido Xulio. Pois mira. Xulio, ai, que bonitas deixaxe las mazas. Se a baleirar as mazas, mira, é moi sencillo de baleirar. Mira, quitámoslle unha lasquiña do cu e outra da cabeza, vale? Vale. Partímola pola mitad, porque así con cada mazá vamos facer dúas racións. E o primeiro, con este utensilio que hai no... En calquera ferretería, eh? Aí, pero mostro yo a cámara, claro, non a nós, aí está. Chámase, ou nos chinos, ajá. Chámase cucharía francesa ou sacabolas. Mólame máis sacabolas. Pois pues eso, isto utilizase moito para decorar os melós, así, nos temos ochenteros, que estamos esta semana de ochenteros. Sí, sí. Bueno, entón, eu collí unha mazá bastante ácida, vale? Que é a Granny Smith. Que, verde, bastante verde, ¿verdad? Sí, que está verde, que ten un verde moi bonito e moi brillante, porque quero que me contraste co porco, vale? Moi ben. Entón, mira, esta verdura está pochada xa, como ves. E agora vamos a engadir todo o que tiñamos aquí. E uns ariños destas boliñas de mazá que estamos cortando. Ah. Eh?
para que bueno, unifique. Simplemente llevamos a dar un fervor e vamos a retirar do lume. O fervor que me falta a min. Eu non daba un duro polo teu prato, pero comezou a gañar, sabes? Como faz? Cando lle botou o raxo... No, de verdade, que sí. O chop, chop... Queredes unha bolita? Colle unha bolita, eh. Veña, va, dame unha bola. A ver. Es mi dice, te li iba a dar yo, eh. Está bo, eh. Ten un poquinho ácida. Oh! É ácida de caliño. Dale. Esto é sanísimo, eh. É todo auga. É para todas as edades, eh. Hai que tomar unha cada día, non? Para o corazón. Eso din. Xa dixo o doutor Viso, que estuvo antes aí falando do corazón, tamén dixo, mazás dúas voltas co prato. As mellores. Claro. Non hai outras, dixo. Bueno, pois mira, isto xa o teríamos listo. Entón, agora, volvemos a poñer aquí no bol e vamos a utilizar para reencher estas mazás. Moi ben. Pois agora veremos eso, pero agora temos que sentar o noso querido Isaac na zona de sufridores. Isaac, moitas gracias por estar con nós. Séntate aí, despois virás. Un aplauso para Isaac, por favor. A ver, Merchi. Mira, dalle, acércate. Ai, é que está moi bonito. Está bonito, o cheiro do plató hoxe está bonito, porque aquí cheira a sobremesa, a doce, a todos os aromáticos que llevo. E ali cheira a carne, sabes? A comer. Entón está moi bonito, sí. Está moi bonito o cheiro do plató. Gústame. Noz moscada, xenxibre, gústame. Limón, canela... Noz moscada, xenxibre, limón, canela. Aromatizaches má vida hoxe. Aromatizaches má vida. E agora que vas facer? Mira, xa temos a masa, xa mirache que é doada de compactar, e vamos a poñela un ratiño na neveira, vale? Para que sexa máis doado de estirar. Vale. Para meter na neveira, do outro lado. Ui! Do outro lado. Bueno, pois vámoslo meter na neveira. Mira. Mete. Pois, mentre se enfría a túa masa, nós imos ver que opina Galicia das mazás. Porque o postre que a mazá hai xente a que lle gusta e hai xente a que non. Imolo ver. Utilizo manzana para cocinar. La podes poner en ensaladas. Con la variedad que hai verde, amarilla... La verdad es que está bastante bueno para darle un color a la comida. Utilizo manzana para asar. Con a carne, un así, acompáñese máis ben con a reineta, con os mazás máis ácidas. A min asada como que me gusta. Unha carne al horno, por exemplo, entre as patatas, queda moi ben tamén. Utilizo manzana para compota. Te agrego un toque dulce, sí que hace un contraste bastante chévere. Unha boa compota vale igual para facer unha tarta. A tarta de mazán, empanada de mazán, todo o que leve, benditos a Dios. Puede ser dulce o salado. Yo soy más bien de saladito. Los dulces son, uff, un tiro al piso. O que come, come. O que come, come. Dulce, salado, de todo. Muy bien, señora. O que come, come. Da igual. Come dulce, salgado, da igual. O que come, come. E nos agora imos comer dentro dun cacho. Pero de momento imos sacar a masa. Veña. A masa da tele, eh? Mira como está. Xa está fría. Está maravillosa. De feito, non estaba nin na mesma balda. Mírate que maravillosa. Recordemos que é unha masa quebrada, que é unha masa que é moi fácil de utilizar, por dicilo así, non? É moi fácil, moi doada de facer na casa, claro. Vale. Manteiga, farinha e azucre. Para a xente que teña máis tempo que estea na casa, canto tempo ten que estar na neveira? 10 minutinhos ou así. Na máis. Entre 10 e 15 minutos, suficiente. Nos foron 50 segundos... Suficiente nesta masa. Temos o control do tempo. Nos aquí, claro. Temos o control do tempo. Para estirala. Un pouco de farinha por riba e un pouco de farinha por baixo, vale? Vale. E agora tranquilamente estiramos. E o rolo tamén o manchaches? Sí, manchei un pouquinho. Vale. E darlle? Doulle. E cando estira por un pouquinho, mirade con que estilo estira. Estira con estilo, eh? Gústame. Bueno, pois ti estira, ti traballa. Vale, vale. Ponte a suar, despois eche pago o oficio. A ver que fai Xulio. Ai, Xulio. Mira, pois agora estou preenchendo as mazás. Ves, como te decía, o que ibas facer o... Dios. Ves? Mira. Isto vai ir ao forno agora 10 minutinhos a 180 graus. Pa que? Perdón, canto. 10 minutinhos a 180 graus. Pa que? Pa que se nos ase a mazá. Sí. Isaac, contéstame xa desde aí. Atención, eh? Que boa pinta ten, ou non? Moi boa, por certo. Ves? Xa sabía eu. Ves? Mira. E agora, como está o tema de mazás, para axudar a que se asen as mazás, vamos a botar unha pouquinha sidra. Sidra natural, eh? Non desta espumosa. Sidra natural. Moi ben. Boa. Atención, porque...
saltou a noticia unha vez máis no A Volta co Prato e Xulio, pode nos sorprender. Vai estar complicado decidir ou non, Isaac? Moito. Vai estar moi complicado. Fixádevos que mazás con sidra, con raxo, con pemento, con cebola, allo porro, manteiga, sofrito, a loco. Estás pasadísimo de voltas hoxe. Pasaxe o xogo da cociña hoxe. E agora temos que metelo no forno. Ten el meter no forno. 10 minutos, 180 graus. Xa. E vamos a facer unha salsiña. Vale. Xa. Vale. O esperamos. O fago a salsiña. Eu casi che digo que primeiro fagas a salsa. Pois fago a salsa. Porque así despois, como era tamén aquí no forno, vamos a ver. Aquí mandas ti. É que dá máis bonito. Veña, vamos a facer a salsa. Moi sinxelo. Salsa de queixo azul. Un momento solo. Un momento. Acabamos de escoitar. Un momento solo. Un momento. Un momento. Vai se me romper todo. Non vos celedes, por mí. Non pasa nada. Buah, esa masa é super rica, Sí. Buah, a mí flípame. Así. De feito, hai moitos postres da miña terra feitos a partir desta masa. En Silleda ou en Euskadi? En Euskadi. É que ti como te has gostado... É a miña terra de adopción. Silleda. Ali facemos rosquillas. Como casque ganei eu. É verdad. Entón, en Euskadi utilizase moito a masa quebrada. Sí. Tipo a panchineta, po pastel vasco, sí. A min como se me fales en chino, agora mesmo, Pois vou facer a salsa. Vale, vai dando a salsa. Mira, non pasa nada, ves? Si rompe un anaquiño así, mira, faz así, dáslle coas más e pegas isto, eso, plastilina. Vale. Así. Entón, agora que faz? Volcas aí todo? Levo o forno, xa. Xa? Sí. Así, sen máis? Sen máis. Moi ben, pois ti vai volcando, pero vamos esperar por Xuli, porque xa que o rapaz esperou por ti para facer mentras a salsa... Vale. Quedaría feo, non? Ti necesitas axuda? Eu non necesito axuda ninguna. Eu xa te chamei, xa miraxe, xa te podes marchar. Pois só quero ver como volcas. Vale. E despois, marcho pa xunta a Xulio. Mira, todas estas mazás, que eran as 8 mazás aromatizadas. Uau. E coa... Miras que espesou un poquinho, que hai algo... No. De verdad, no. Bueno, se me axudas, mellor. Por que non dís, muller? Por que non dís? Se eu estou aquí pa ti. Miras que fixo un poquinho de compota, a mazá que é máis ácida, desfixose un pouco máis. A máis doce está máis enteiriña. E a maicena xa vai facendo o seu traballo, por iso notase como que hai algo que compacta aí. Sí, sí, hola. Vale. Que chulo. Isto é todo mazá. Se te gusta a mazá, isto está boixo. É super sinxelo de facer, a xente da casa que vai tomando nota porque é unha sobremesa que se te gusta, está espectacular. E se tes maceiras. E se tes maceiras, ademais, hai un problema que pasa sempre cas maceiras, que dá moitas mazás. Dá moitas mazás as maceiras. E despois non sabes que facer, entón a xente xúntase con sidra, xúntase con tal, pois se tes mazás, podes facer unha torta de mazá, dou voltas co prato, de merche. Ala... Fixádevos que bonito, Sí, poñemos bonito, recortamos os bordes e xa está para meter no forno. Vale. Pois recorta e vamos xunta a Xulio. Xulio! Mira. A ver. Moi faciliña. Moi faciliña. Dous ingredientes. Dous ingredientes. Unha crema de leite salpimentada tamén, unha nata líquida, va? Vale. E un queixo azul galego. Vale. Se non é de Arzúa, deve ser de cerca. Ten que ser. Bueno. Porque é galego, entón Luís tampouco pode estar. Eso. Deixas que fervo? Son 4 ingredientes, vale? Vale. Dime os ingredientes. Sal... Pementa, que é o de sempre, nata líquida e queixo azul. Mira como é recente. Pregunta, que ingredientes leva a salsa de queixo azul de Xulio? 50 euros en xogo. Queixo azul, nata, sal e pementa. Xa está, non, xa está. Pementa, sal, queixo azul e nata. E xa está, vale. Eso, e remexemos todo. E xa está, vale. O pemento, a pementa, o sal, a nata e o queixo azul. Vale, pois chamade... Chamade ao teléfono se queredes gañar 50 euros, porque a resposta xa sabedes que acaba de dicir el, e xa está, todo a tixola, voltiñas, voltiñas, voltiñas. Que ferva, voltiñas, mira. Bueno, o cazo, non é unha tixola, o cazo. Que vai acollendo un poquinho de espesor, eso despois xa é pa gustos, pero bueno, eu penso que así é máis que suficiente. Porque se vai reducindo, non? Vai reducir un pouquinho, pero bueno, podemos ir, se queremos que... Bótalle máis queixo. Veña, queixo pa diante. Aí. Rompémolo un pouquinho e desfacémolo con o propio calor da nata, xa se desfai. E saltou a noticia, porque temos chamada de concurso. Pois venga, nata, queixo azul, sal e pementa. Esther! Hola, Esther! Hola, Esther, estás aí? Non hai ninguén do outro lado do fío telefónico, eu queria repartir 50 euros, Nada, porque despois 25 para cá. Sí, eu creo que foi o cheiro do queixo. Boa, pero cheira de maravilla, Pero cheira de maravilla. Isto camazá... Bueno, pois seguimos co concurso aberto, Seguimos co concurso aberto. Podedes seguir chamando porque Esther non nos colleu... Bueno, colgou-nos, máis ben. Sí. Non sei.
Pensaría que iba a falar de algo faría, sí. A salsa está. Está. Mira, qué rápida, qué canto tardamos. 50 segundos. Nada, 50 pues... segundos, nada. Pues veña, ¿queredes meter no forno? Sí. Sí, por favor. Vale. Sí, por favor, pues veña. Cociñeiros, vámonos cara atrás. Vámonos cara atrás, vámonos cara atrás, vámonos cara atrás. Abrimos os fornos. Metemos os ingredientes todos para dentro. Por un lado temos mazás en torta e por outro lado temos raxo metido dentro dunha mazá. Poñemos a conta, así que ten que soar o noso galo dúas voltas co prato. Xa está. Mira que maravilla. Mira que rápido. Maravilla. E mentras tanto, sabes que podemos facer? Toma agua, sidra. Espera, espera, espera. Esther! Hola. Ai, Esther, que estabas aí. Ai, Esther, que estás en chapela, non? Sí. Dios, que acabasme de dar un susto, pensei que che pasara algo, eh? Que no. Ah, vale, Esther. Os deixo todos os días. Vale. Gracias, Esther. Eu pasei un mal por ti, eh? Aí un momento e non contestabas e dixen, a ver, se lle pasou algo, está muller. No. Vale. A ver, queres 50 euros? Hombre, claro. Pois contame, que leva a salsa de queixo azul que fixo Xulio? Pois mira, leva nata, sal, pementa e queixo azul. 50 euros para a chapela. Moi ben. 50 euros. Felicidades, eh? Gracias. Veña, vente un día polo programa, un bico gigantesco. Moi ben. Veña, chao. Son geniales. Xa que están as cousillas no forno, vou vos contar 4 cousas sobre as mazás. Como sabedes, Galicia é terra de mazás. Antes de saber o nome ás nosas variedades, era moi sinxelo, porque, quero dicir, que antes era moi sinxelo saber o nome ás nosas variedades, porque tiña que ver todo con cousas nosas. Poñovos un par de exemplos. En agosto maduraba a agostina. A que tiña enrugas e o cu en pico, pois era a cu de galiña, e a camoe, a camoesa da parroquia de Camos. Pero todo cambiou cando comezaron a chegar maceiras ás hortas de xente con posibles, dos ricos, e decidiron poñerlle nome segundo a súa precedencia. Por iso agora temos a reineta do Canadá, o presidente Napoleón ou verde doncella, por non falar de todas as que teñen o nome en inglés, como a Golden, que non son poucas, curioso, eh? Como ben sabedes, as mazás pódense comer en empanada, asadas, marmelada, compota, o caso é que nos presten. E, como sempre, recomendámosvos ir á festa que ten na Estrada, en Redondela ou en Marín, porque hai troles espectaculares, así que xa nos vemos ali, porque senón podenme chamar de pregoeiro, a min, ou a Xulio, ou a Merchi, e nos vamos encantados. Ou non, Xulio. Agora xa, daqui a dar pregós. De cabeza, eu a dar por... Acaba de soar a galiña, o jalo do Voltas co Prato. Veña, quen saca primeiro? Ela. Sacamos, veña, va. O a vez. Primeiro a torta de mazá. Veña. Vai. Tempo e temperatura. Estuveron, 50 minutos vale. A 200 graos. 50 minutos a 200 graus, fixade vos a xente da casa, aquí. Mirade. Mirade cousa bonita. Isto é douradinho. Para caer de cu. Pintasa, cañón. Vamos. Isaac. Vamos que se me pasan as mazás. Vale. Isaac. Arrecende isto, arrecende que dá gusto. Imos a cara do de Xulio, vale? Que ganas, tira de probarla, eh? Queres probar, ou? Claro. Mira, Xulio, tempo e temperatura. 180 graus, 10 minutinhos. 180 graus, 10 minutinhos. Mira. Pintaza, eh? Mira. Toma pa ti. Toma pa ti, Galicia. Toma. Raxo, cebola, alloporro, pemento... espectacular. Eso con esa salsiña. Arrecende, maravilla. E vou decorar ahora con un poquinho de romeo e unha fuñinha de perexil. Ahora sí, Isaac, podes te levantar, podes vir aquí, Isaac. Eu tiña ganas, eh? Sí, ven aquí, ven cheirar isto. Ven aquí. Vente por aquí, mira. Mete aí os fuciños. Adelante. Con permiso. Sí, por favor. Mete aí os fuciños. Bastante educado eres, para decirle con permiso, eh? Mira, e ahora... Ves, mira. Dame un poquinho de salsa de queixo. Recheas de raxo con salsa de queixo azul. Eso. Na miña vida. Xa merendamos cos ollos, eh? Na miña vida, pero ten moi boa aspecto. Claro, un poquinho de romero. Vamos xunta a Merche, a ver que este nos conta Merche. Este é un inventor nato. Este inventa todo, eu non sei que fai. Mira. Pois pues nada, adornando aquí un poquinho. Mira. Que artista, eh? Hola, que maravilla. Que boneca ten. Que bonito. Mira, escoita, a que cheule a ti? A mí algo doce. Algo doce, cheira, che, non? Sí. Pues mira, vamos coa pregunta de concurso. A que ule a sobremesa de Merchi? Merchi, a ver. Canela, xenxibre, noz moscada.
Bueno, tres cosas. No es difícil. 50 euros. Pregunta de concurso. Por 50 euros, ¿a qué huele a sobremesa de Merchi? No podemos decirlo más veces, ¿vale, Merchi? Prohibido decirlo. ¿A qué huele a sobremesa de Merchi? Venga. Canela, jengibre, nuez moscada. Cala a boca. En plata. En plata. Xulio, por favor, ven por aquí con teu empratado. Sí. E Isaac, ti, colócate aquí. Ahí se pasa, por favor. Aquí. Venga. Una esquiniña. Bueno. Ponte un poquillo más para aquí. Tienes que probar las dos y escoger cuál te gusta más. Sabes cómo va la mecánica, ¿no? Del programa. Sí. Vale. Nos, mientras tanto, vamos a ir hablando con la gente, repartiendo cartiños y demás, pero a ti va comiendo. Estupendo. Claro. Ti escoge libremente. No más que vengo de negro. Ti no te sientes presionado, ¿vale? Uy, venga. Vamos, bueno, a ver. Un poco presionado, si quieres. Ven aquí. Ven aquí. Ven aquí. A ver, ¿a quién tenemos de otro lado del fío telefónico? Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola. Julia, ¿no? Sí. De Tui. De Tui. Casi de frontera con Portugal. A ver, Julia. Eso, mismo una frontera, casi. Dime a qué chule sobre mesa de Merchi, si puedes subir desde Tui. A canela, jengibre, nuez moscada. Perfecto, 50 euros. 50 euros, maravilla. Mirevos todos los días, sondes estupendos. Moitas gracias, encántame. Ademais, encántame que mires en vez de ver. Encántame, sí, cando decides eso. Sí, encántame, encántame. Claro, estaba así, metida sempre hasta que termina o programa. Moitas gracias. Un bico para ti. E outro para ti. Chao, chao. Chao, chao. A ver. Para, para. No podía aplaudir. Trapa, ¿no? Aquí. No. Xulio, de Silleda. Merchi, de Cangas. Do Morraso. Sí. Moitos quilómetros os separan entre os dous. Unha torta de mazá, un postre. É unha mazá con racho. Un primeiro prato. O segundo. Ti quen crees que gaña, ou quen gaña máis ben, Isaac? Bueno, estaban as dúas receitas boísimas. Pero quedo coa 12. Coa 12! Merchi! Do Morraso! Parabéns, Merchi! Isaac, moitísimas grazas por vir ao programa, vale? Sí, un placer terte aquí con nós. E a xente da casa, xa sabedes que mañán hai máis A Voltas co Prato e hai máis Quen Andei Verán. Chao, ata mañá, a comer.